Como me impliquei? Pois... como ou por qué? As dúas cousas. Pois como? Pois nada, porque me parecía que algo había que facer e eu non fun das primeiras que apareceu por aquí por Laxe, pero en canto vin que había xente que se estaba mobilizando e tal, xa me unín, encima a maioría eran pois, amigos ou compañeiros, colegas. E nada, como nos desde a cultura nos parece que é un ámbito desde o que se pode visibilizar moito a protesta, porque, bueno, pois temos máis armas, o mellor, para isto de chegar ao público, pois entón empezamos a facer accións non só, digamos, o uso no que é a reivindicación social, non? Entón facíamos sempre pois, a parte máis lúdica das manifestacións, un pouco máis divertida, pretendíamos que fose protestar pero con algo de gracia, que aínda que as cousas, eu creo que o humor é unha boa arma para reflexionar incluso sobre as cousas serias. Para nada, esta foto de feito que estamos facendo simboliza un pouco eso, non? Simboliza que de novo, se pasase algo, aí están outros voluntarios, serían a única forza que habería agora mesmo para loitar outra vez contra unha catástrofe como esa. Non hai máis, nin hai máis medios, nin a vontade política está máis pola labor de preservar o medio ambiente, ao contrario, estamos camiñando para atrás, clarísimamente.